este ano os premios Xerais este ano tocou xa estar mallados porque, por lo que parece, cae auga do céu. Ese cadre que compre que cae auga do céu para tapar tanto ardor que levamos no peito, tanto ardor como o que reclamou Mailar Alexandre na súa locución, tanto ardor como nos sae polas palabras cada vez que abrimos a boca, falamos en galego. Se cadra ese ardor, precisamente, o que nos queren tapar desde as instancias, precisamente, que deberían protexernos a cultura, protexernos a lingua. Se cadra precisamente por o que quise chover hoxe nesta entrega dos Premios Xerais en San Simón. Pero, en todo caso, hai que ter en conta unha cousa, é que nunca choveu que nunca escampara.